Moi ben, pois boa tarde a todos e a todas. Grazas por asistir a este evento. E grazas ao Consello da Cultura e, en particular, a Xosé Ferreirós por terme participado a convidar nesta interesante xornada. Na que nos xuntamos 4 compañeiros que facemos instrumentos empregados na nosa música tradicional e que, desgraciadamente, poucas veces son as oportunidades que temos de compartir unha mesa, de explicar as nosas vivencias, e eu agardo que despois, ao final de falar todos nós, pois poida haber un pequeno coloquio e debate e consideracións co público, porque sempre vai a beneficiarnos, non só a nós como artesáns, sino ao conxunto dos que estamos hoxe aquí. Bueno, para os que non me coñezades, que posiblemente señades moitos, eu son Xaneco Tobío, teño o meu obradoiro en Outeiro de Rei, e eu entro en contacto coa música tradicional galega nos anos 80. Ali, nesa época, na práctica totalidade de Galiza, pois houve unha expansión do asociacionismo cultural, no que a maior parte se crearon, eu son da Terra Chá, e ali creáronse asociacións na práctica totalidade dos concellos, e en algún concello había máis de un par de asociacións, nas que se dedicaron, como unha das actividades sociais, na época, pois, os concellos apenas lle facían caso á nosa cultura, pois que a actividade fundamental que tiñan era o ensino da gaita, da música tradicional e do baile. Eu entrei ali en contacto, de feito, gardo un moi bo recordo desa época, porque foi cando coñecín a Pepe Ferreirós, que ali un compañeiro do Outeiro, Manuel Fontpedriña, gaiteiro, pois trouxo daquela a Pepe sin cana ningunha a explicarnos o montón de gaitas que xa tocaba el daquela no seu grupo, non? Dende esa época eu non poiden apartarme da música tradicional. Canto máis coñecía o que era a gaita, o que era todo o que rodeaba a gaita e o que demos en chamar, xa daquela se chamaba o universo da música tradicional ou o mundo da música tradicional, pois, como dixen eu, canto máis sabía, máis quería saber, non? O que comeza sendo unha afición apaixonante, pois remata, foise convertendo pouco a pouco, sin me dar conta, na miña vida profesional. O meu pai é un artesán carpinteiro xa xubilado, aprendeume o oficio, o oficio de carpinteiro, cousa que me facilitou o coñecemento das ferramentas, das madeiras, do secado, todo isto que falaba Álvaro, do secado, como traballar, como afiar as ferramentas, e a miña curiosidade de rapaz pois levoume a facer un primeiro tambor, porque tiña ese reto, plantexeime o reto de poder facer un tambor. Eu son percusionista dende esa época, ainda toco toda a vida estuve tocando en grupos de gaiteiros, e, bueno, eso fíxome levar a facer o primeiro tambor. Na música tradicional, sobre todo no mundo da gaita, si eu sempre detectei unha camaradería que, ao mellor, en outros sectores culturais non existe ou non é tan, digamos, bueno, tan visible, non? Entón, pois, bueno, varios amigos, sempre nos xuntábamos os gaiteiros dali da zona de Lugo, pois, encargaron algún instrumento e, sin darme conta, pois, empecé a ter unha lista de encomendas que me fixo plantexar o poder vivir de facer instrumentos. Naquela época non era moi común, porque, como ben dixo Pepe Ferreirós, eu estou falando de finais dos anos 80, principios dos 90, naquela época quedaban 4, e unha cousa que a mí sempre me chamou a atención e, en certo modo, non me gusta en demasía, e levo loitando toda a vida para tratar de crear gremio no sector dos artesáns de instrumentos, é que os que producimos e os que produciron instrumentos musicais en Galiza prácticamente non están considerados como un dos oficios ancestrais do país. Cando falamos de oficios artesanais ancestrais, inmediatamente imos aos alfareiros, imos aos cesteiros, que si o son, e evidentemente gardan detrás moita sabiduría de séculos,
Pero os dos instrumentos, que tamén hai sabiduría de séculos, sobre todo nas gaitas, coñecemos obradoiros do século XIX, casi algún do XVIII. Incluso hai ferramentas, hai descendentes, o caso de García, ainda hai un tataraneto, creo que é, facendo gaitas do primeiro que montou o obradoiro. Como dixen, perdón, pois, a min sempre me chamou a atención que os artesáns de instrumentos pois non tuveran esa camaradería. Non? En certo modo, estámoslo construindo bueno, eu, como vos dixen, pois formo parte desa xeneración dos anos 80. No momento en que estou empezando cos meus primeiros encomendas, pois deume por... Eu iba ao Festival de Pardiñas, ali en Outeiro, en Guitiriz, perdón, e deume por propoñerlles organizar unha mostra de instrumentos. Porque me parecía eu escoitara que en Francia había unha, que xa había 10 anos que se facía, se aquí somos algúns, pois, e iso permitiume, e para min foi unha oportunidade inmellorable, porque ademais de facer moi bons amigos, paseeime todo o país visitando artesáns como a min, que estábamos comezando, que éramos uns rapaces, e tamén visitei os artesáns que había na época. Recordo que con moito agrado as visitas á Ribeira de Piquén, que estaba ali o Xosé, o pai de Álvaro, e máis o irmán. Tuven que ir 3 ou 4 tardes para convencelo. Eu supoño que era porque Xosé pois, quería coñecerme e saber se era unha cousa seria, porque era un rapaz de 20 e poucos anos. E iso facilitounos, en certo modo, esa feira síguese facendo, 22 anos despois, e se miramos para atrás, facilítanos ver o que evolucionou e o que andivo nestos 20 e tantos anos que eu levo facendo instrumentos, o oficio de artesán de instrumentos. Non? E eu creo que ligando co inicio da charla, é sempre é fundamental que esteñamos en contacto non solamente cos músicos, que eso todos nós estamos, e é evidente que as evolucións que temos como artesáns pois veñen na maior parte das veces por exixencias dos músicos para darlle solución aos problemas que os instrumentos que facemos lle van atopando. E xa para rematar esa pequena presentación de quen son eu, pois no ano 96, unha vez, falado da Feira de Pardiñas, que me facilitou coñecer a moitos artesáns e estar en contacto con eles, pois xa no ano 96 é cando eu pois me dou de alta e monto a miña empresa de autónomo e vivo profesionalmente de facer instrumentos. Comecei, como dixen, que a percusión, sigo facendo percusión, e no ano 95 entro en contacto co mundo coas zanfonas. Fixen o primeiro contacto, pois tiven a oportunidade, vivo en Lugo, cerca do Obradoiro da Diputación de Lugo, pois un dos últimos cursos que deron de formación de artesáns, pois tiven a oportunidade de asistir a él, e ali foi onde tivemos primeiro contacto ca construción das zanfonas. Despois, en ese mesmo ano, tamén a Asociación de Gaiteiros Galegos, da que eu formo parte desde os seus inicios, organizou un cursiño que trouxe un francés, Logan Tixier, a dar un curso de como tocar o instrumento, de coñecemento do instrumento, e que nos explicara tamén a evolución e a presencia da zanfona no departamento francés onde ele é originario, que é Vendée, que ali teñen un traballo feito no que ele era participante sobre a recuperación da zanfona tradicional que había nesa zona. Non?
sin dúbida, o que máis me axudou para poder facer zanfonas foi a colaboración con Xermán Arias, un luthier de Sarria, que tamén se formou no taller da Diputación de Lugo, e que propúxenlle ir ao seu obradoiro a facer a primeira zanfona, cousa que me facilitou sin ningún problema. Ali fixen a primeira zanfona e non só foi facela, sino tiven a oportunidade de comentar desde cada paso que dábamos na construción das zanfonas, pois, dende o punto de vista del, que xa as facía, e eu que estaba comezando, e tiña un montón de curiosidades e dúbidas e coñecementos que vas adquirindo con lectura de libros, manuais e métodos que hai polo mundo adiante. Entón, cada paso que facíamos era un comentario das posibilidades de por que se o facemos así responde dunha maneira, se por que o facemos desta outra responde da outra, e sempre tendo presente a tradición musical galega. Mais adiante coñecín a Jesús Reoliz, tamén unha persoa que é fundadora da Asociación Ibérica da Zanfona, e que imparte xornadas para artesáns, e eu, nesa época, asistín alá en Ávila con varios artesáns galegos, compañeiros, Carlos Doviso, non recordo, Nebra, non recordo se había algún máis. Fomos ali a ese fin de semana de formación de como el facía as zanfonas e do traballo que el tiña feito, non? Xa van aló uns cantos anos facendo instrumentos, por eso o de nova fornada de artesán xa casi se nos queda grande, ou incorrecto, mellor dito, non? Sempre evolucionando e incorporando novas técnicas e materiais, co mesmo obxectivo, que os instrumentos musicais que empregamos na nosa música tradicional acaden o máis alto nivel de elaboración, conquerindo así a mesma consideración que calquer outro instrumento clásico, que na época en que nos comezamos, como ben dixo Álvaro, non era así. Unha constante labor de estudio e investigación de instrumentos antigos que caen nas miñas maus, xunto coa formación de técnicas en luterías e o permanente contacto cos músicos e músicas no país, permítenme estar en contacto de evolución e mellora dos instrumentos que elaboro. E xa para rematar con esta pequena presentación, pois dicir que no ano 2014 presentei unha zanfona a unha zanfona a categoría de artesanía tradicional ao Premio Antón Fraguas, e que foi a escollida e a que gañou o primeiro premio deste certame de artesanía. Titulei esta pequena palestra Consciencia da zanfona na música tradicional galega, pois un pouco por unha publicación que fixeron os compañeiros, os irmáns Castro de Ourense, que no 2011 fixeron un congreso sobre Faustino Santalices. Sin dúbida, figura fundamental na reinsertación da zanfona na música tradicional. Pouco se sabe do pasado da nosa tradición na zanfona, mas a zanfona leva connosco en Galiza cando menos dende a Idade Media, pois varias representacións iconográficas así o testemunhan, desde o organistrum do Pórtico da Gloria ata a iconografía das cantigas do século XX. Trouxen aquí algunhas fotos para que vexades algunhas iconografías. Este é un organistrum feito, non. A ver, hai que parar aquí. Bueno, este é a das cantigas, as sinfonías que hai nas cantigas de Alfonso X. Este é o organistrum do Pazo Xilmírez. Este é unha zanfona que está esculpida en Pontevedra. Este tamén é do Pazo Xilmírez. Este é un zanfonista que hai nunha igrexa do Caurel. Este é unha talla que vedes aquí, unha fotografía que quitou Pablo Carpintero, que aí vedela grande, pero é unha talla así minúscula de poucos centímetros, que tamén é un zanfonista que hai aquí en San Martiño Pinario.
E aquí está Faustino Santalices. Ahora a ver si sei parar isto. Bueno, igual andan as fotos solas. Seguramente sí. Sen dúbida ninguna, sin a labor de investigación e recuperación de Faustino Santalices, artífice de reincorporación da zanfona deste instrumento no acervo cultural galego, tanto coa publicación do libro La Zanfona como coas grabacións feitas no ano 29 e 53, a zanfona sería un instrumento dos xa desaparecidos e obxecto de estudio arqueolóxico que en realidade era como xa estaba na altura en que il comenzou coa súa labora de reconstrucción durante o século XX. Naquel libro, Faustino deixou escrito, e eu quero facer fincapé nestes dos parágrafos porque me parecen a esencia do traballo que el fixo e do que despois sería a zanfona. A zanfona foi instrumento predilecto da Escola Lírica Galaico-Portuguesa. Toda esta produción poética está conservada nos 3 coleccións do Cancioneiro da Vaticana, Colocho Brancuti e Cancioneiro da Xuda. Hoxe podemos agregar o Cancioneiro de Martín Codas descoberto fai poucos anos, dicía Santalices cando escribiu o libro. Todas as cantigas de amor, amigo, escarnio e maldicer, todas líricas e cantables, contidas en ditas coleccións, non hai dúbida ninguna de que foron acompañadas pola zanfona, o máis perfecto dos instrumentos daquela época. E tamén decía Faustino, instrumento de xograr que foi recollido do regato, con todo o herdo daqueles nómadas cantores polos cegos, deixou de soar nos pazos para vibrar nas romerías. Coincidimos todos en que foi fundamental a súa labor para restituir a zanfona na tradición musical. Para min o máis importante foi o que fixo tendo en conta, ou do que fixo foi, tendo en conta a nosa tradición de utilización do instrumento na música popular como instrumento soporte do canto, aínda que non é menos importante a súa aportación e creación do obradoiro de instrumentos da Diputación de Lugo, que xunto con o artesán de gaitas Paulino Pérez, pois ali comezou todo. Foron os inicios dos artesáns de zanfonas, que recuperaron o oficio, primeiro Paulino, e despois Jesús, Antón Corral, e Goyanes, e o Crego e Monforte. E foron a ponte e a fonte de coñecemento para os que hoxe as facemos. Dende entón, a zanfona é un dos instrumentos emblemáticos da nosa música patrimonial, xunto coa gaita. O feito de non chegar a nós unha tradición viva da zanfona, tan potente como a da gaita, fai que nos últimos anos o instrumento teña evolucións que rexeitan a morfoloxía galega, cousa inevitable, por outro lado, nunha cultura musical tan viva como a nosa. E tensión necesaria e latente naquelas culturas vivas que, como é a nosa, posiblemente unha das máis vivas de Europa e do mundo, pero que, baixo a miña perspectiva, non ten que eso por que levar a rifas nin regueifas, senón que eu creo que deben convivir as dúas liñas en tensión. Aínda así, temos moitas mostras da súa relevancia na música tradicional, como un dos instrumentos máis populares e presentes do século XIX, tanto na lírica popular como infinidade de coplas, como mesmo varias fotografías de finais do século XIX e principios do XX. Contratos de cegos para aprenderlle a un neno cego a tocar e cantar, máis de 20 zanfonas antigas espalladas polos museos e coleccións particulares de toda Galiza, mas non temos dado datos concretos de quen as facía. Si onde se facían, en Lalín, Arzúa, Monforte, Sarria e Samos. Posiblemente se fose un dos problemas fundamentais polo que a zanfona esmorecese. O meu primeiro contacto coa zanfona é escoitándoa en vivo. Afuxan os ventos. E despois a través de discos que foron fundamentais na miña vida. O disco de Pablo Quintana, Miro Casabella, Milladoiro e Muxicas. Cando eu comecei a facelas, non comprendía por que as zanfonas que vía na época eran tan distintas das vellas. E moito menos que estando a maioría delas en museos, por que non había un estudo serio da súa morfoloxía e do que poder tirar conclusións. Co paso do tempo, fome dando conta de que isto é unha constante casi que transversal no noso país. Construir o presente descoñecendo, e o que é pior, ás veces rexeitando o noso pasado.
Cando me propuxen facer o meu primeiro modelo de zanfona, o meu propio modelo, pareceume que tiña que estudar algún modelo antigo e puxeme en contacto con Xosé Domingos Ferreirós, ou Xosé Domingos Fociños, perdón, Xosé Domingos Fociños Mingos, e prestoume unha das súas zanfonas, a que fora do Cego de Carelle. Zanfona que xa antes, segundo el me dixo, estudiaran Paulino Pérez, Antón Corral, Jesús Pérez e Francisco Loyo. Vou vos enseñar cal é a zanfona. Esta é a zanfona do Cego de Carelle, na que eu me baseei para facer o meu primeiro modelo. Despois de estudiala, voulle facer unha pausa. A ver. Sí, xa vi, xa. A ver se o topo. Sempre pasa, cando non queres. Aí está, pausa. Bueno, fixen unha reinterpretación buscando que a zanfona pois tuvera algo máis de volumen, soara algo máis, sin que supuxera perda de dozura ou desnaturalización do son e sempre tendo en conta a sonoridade do disco que Santalices nos deixara. Más tarde tiven oportunidade de ter no meu obradoiro outra das zanfonas de Mingos, a do Cego do Carrio, que é unha zanfona moi particular e que só hai un exemplar en toda a península, pero que pero si temos varias iconografías e testemunhos de que era unha zanfona común. Nesta postal, pois vese, é unha zanfona con caixa de viola. Así me chegou a min o obradoiro. Bueno, agora como cara. A ver. Sí. Vou ter que ter aquí de secretario. Bueno, así me chegou o obradoiro a min a zanfona. Claro, o vela dixe, mi madriña, onde a tuveche, o quen lle deixache? Dixo que se desmontara, que se desconxuntara porque lle deixara non sei quen, traíame nunha bolsa de deportes. Bueno, e eu compuxena. Eso, para min, foi un luxo, porque me permitiu facer as medicións de toda a zanfona, ver as pezas todas que tiña, de feito, ainda que pareza que non falta ninguna. Se había algún cachiño, algunha esquiniña que houbo que recompoñer. E así foi como quedou. Bueno, agora non se vai iso. Así foi como quedou cando rematou. Tamén hai outra zanfona, a ver se a topo. Isto vai moi rápido. Estou perdendo moito tempo nesto. Bueno. Na actualidade teño no obradoiro outra zanfona, tamén propiedade dos irmáns Castro, que está por aí na foto, adquirida na Mezquita, que está tamén moi deterioradiña, faltanlle moitas pezas e que esa non compoñerei de todo porque non ten as pezas todas, pero que sí me fai pensar, tal como están feitas, que as zanfonas non estaban feitas por calquer carpinteiro ou banista, como se ten dito, senón que están feitas por xente que coñece o oficio.
Porque esa zanfona é unha zanfona que ten uns calibres e espesores que nos din que esa zanfona é unha zanfona que está feita por un luthier. A miña, como vedes, aquí nas fotos de algunhas zanfonas miñas, pois a miña inquietude a hora de facer zanfonas, pois é manter viva a morfoloxía da zanfona galega. Como vos dixen, pois conxugando todos os instrumentos antigos coa correspondente reinterpretación e actualización aos tempos que vivimos. Tal como decía Álvaro, pois é evidente que a xente que toca hoxe a música tradicional, os músicos tradicionais, ou o folk, o amplo abano que hai dentro do que é a música de raíz, desde o máis xenuíno e a reproducción máis digamos, fidedigna do que era a tradición de gaita, a vanguarda máis actual que, afortunadamente, no país haina, non? Pois, como decía Álvaro, as zanfonas que facemos hoxe, pois, teñen que ter unhas características de que respondan ás necesidades dos músicos actuais, non? E é evidente que as zanfonas que eu fago non son reproducións das zanfonas antigas, senón que teñen características ou morfolóxicas da zanfona galega, pero tamén teñen as características da propia evolución social da música na tradición na sociedade actual. Eu traía aquí, que xa o explicou Álvaro, pois como exemplo máis palpable, a evolución que tivo a gaita nos últimos 30 anos, que hasta que te paras a pensar ao mellor a realizar unha charla destas ou a mirar fotos vellas, non te das conta do que cambiou a gaita, incluso no seu aspecto. E moitas veces, pois por moda, simplemente. Eu recordo de rapaz, cando se puxo de moda os foles aqueles de becerro con pel volta, sin vestido, pois que por todo o país, todo Dios cambiou os foles sin flecos e sin vestidos, non? Recordo tamén, cando eu comecei, que falaban das gaitas, como que as gaitas vellas non afinaban. E é verdade, non afinaban ca escala ou ca maneira, ca escala actual, pero si afinaban, tiñan outra escala, era unha escala modal que daquela pois apenas había investigación sobre elas e se descoñecían. Hoxe, afortunadamente, pois hainas, e vese que esas gaitas pois teñen un repertorio propio e que son gaitas das que saliron as que hai, non? Bueno, pois para min na zanfona é fundamental tamén que nestes tempos que a mí me parecen que son os tempos dourados do instrumento, porque eu faleivos de Santalices e faleivos de todo isto, porque cando Santalices empezou ca teima de reconstruir unha zanfona, a zanfona xa era unha peza arqueolóxica. Non existía na nosa tradición musical. Os cegos, que chegaron aos anos 80, alá en Lugo, o último cego dos Vilares, xa tocaban o violín. E el reinsertou a zanfona na tradición e para todos nós pois foi, digamos, que o primeiro chanzo para ver o que hoxe hai 100 anos despois de que Santalices empezara a facerse cas primeiras zanfonas, pois é casi unha cousa inusitada en calquer cultura do mundo. Porque hoxe a zanfona, para min, sin dúbida, é o instrumento do século XXI. Na nosa tradición, hai escolas en todo o país, estamos 6 artesáns facendo zanfonas, cada un co seu estilo, César despois diravos a súa preocupación, que é totalmente a contraria da miña, pero non deixan de ser zanfonas as dúas feitas en Galicia e utilizadas por músicos galegos na tradición. E eu creo que o importante de todo isto é que a nosa tradición musical siga viva, sexa algo máis considerada. A min alégrame moito vir aquí ao Consello da Cultura Galega porque a música popular no seu conxunto é unha das músicas
máis potentes do país e tamén de Europa. É dicir, nun estudio recente que se fixo, no que participou a Asociación de Gaiteiros, dábanos que hai 24.000 alumnos de música tradicional en todo o país. Casi 600 profesores vivindo exclusivamente de dar un instrumento e 900 centros onde se dá algún tipo de clase de música tradicional. Solo en Galiza. Aí non se contaban centros galegos nin demais. E iso casi é máis, ou polo menos tanto alumnado, non creo que os conservatorios de música teñan ese alumnado, ou cando menos igual. E é unha realidade social moi latente, en calquer festa, en calquer comida, en calquer xuntanza, hai un música tradicional presente, viva, e, sin embargo, iso non ten reflexo, nin mediáticamente, nos medios, nin nas televisións, xa non digamos nas televisións do Estado. É dicir, que saia un gaiteiro é casi imposible. E a mí pareceme importantísimo que as institucións e as administracións do país pois tamén se impliquen en darlle a consideración que merece. Supoño que tamén me pasei, traía máis que decir, pero, bueno, quero rematar agradecendo a organización desta charla e transmitíndovos que sigo tan apaixonado como comecei sendo un rapaz, por un oficio que non só me permite vivir facendo virutas, que diría meu pai, senón que tamén podo contribuir, de algún xeito, nunha actividade tan relacionada coa cultura tradicional como facer instrumentos á normalización da cultura galega. Na nosa sociedade actual globalizadora é que é casi imposible que sobreviva nestes tempos tan aniquiladores das realidades culturais particulares. Así que eu creo que cada un, coa súa aportación e co seu traballo, pois poidamos facer posible que nunca pase máis que a zanfona o que pasou fai 100 anos.